María volve mortiña. Volve mortiña. Mira, mira que xusto abrí nesta páxina, mira que ilustración máis bonita. En inverno. Inverno. Nevado. Claro. A neve. Pois pues volve mortiña, que esta terceira entrega, que mortiña o amigo fantasma, autora Bárbara Cantini, E, pois pues, temos unha nova aventura lembras que Mortiña vivía ca súa tía Boa e, era unha nena bueno, Mortiña xodio nome, non? Pero faix amigo dos dos rapaces así, da aldea veciña, sí, sí, que de feito llegardan o segredo e todo, pero na súa casa empezan a aparecer cousas así un pouco raras. Dalle a sensación de que ve cousas por aí que non son normais, uh, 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 hai cousas que se moven de sitio, aparecen luces así como uh, fluorescentes. E ten que investigar. E ten que investigar. E entón descubre a un, a un fantasma que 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 E e entonces temos unha aventura ten. de Mortiño con unha fantasma pois moi ben, ademais neste mes de novembro no que estamos Oh, perdón, Uy, oh, tú, oh, eh, adiantaste un pouco, eh? claro, eu, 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 eu quería uh, uh, ir aceptando o primeiro de, de novembro. Pero... <laughs> Ti querías por a posa main, pero ainda nos faltan unhas semanas. Porque Mortiña soe aparecer por, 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 estas datas. Pero si sí é certo que estas publicacións, os tres, os tres libros se publicaron alrededor desa de data. Desa de data, sí. claro, claro. Porque... No mes de outubro ah, para ir facendo boca de cara a osa main. A noite dos mortos, <laughs> eh, e, eh, e eh, por eso por eso adelanté un mes, ah, ¿no? Pero bueno, podemos ir lendo a Mortiña e a, e a, e a Fantasma, ¿no? Sí, este es o seu amigo. Eh, eh, Aparecen eh, eh, bueno, as mesmas personaxes porque sí. aparece a tía, aparece o tío, aparece o can, rento, esas o esas ilustracións tan seu, bonitas o tan seu tan... amigo. Bueno, pois isto, unha nena fónica, aventura... Ainda que non falta un mes para mm. un de novembro, vamos a ir lendo Mortiña e poñéndonos en situación, porque seguro que aparecen máis contos sobre sobre este sí, sí, tema sí. de e mortiña xa forma parte do dos nosos personaxes de de conto. Así que outra historia eh de mortos e vivos, eh? De mortos e vivos. Si, sí, si, sí, aparecen mortos e vivos.